Boa tarde a todas e a todos. Vamos a arrancar a sesión de tarde. Acaban medio de improvisar unha charla conxunta que xa tiñan un pouco preparada, por iso están acompañándome Carmen Nogueira e Fran Quiroga. Por lo tanto, vou a presentar a ambos os dous xuntos e van a vertebrar as dúas charlas. Despois, igual que fixemos pola mañá, haberá un pequeno descanso de 15 minutos, retomaremos con outras dúas charlas e finalizaremos cun coloquio que agardo que sexa tan participativo como desta mañá. Pois Fran Quiroga é investigador transdisciplinar, licenciado en Ciencias Políticas pola USC, con estudos nas Universidades de Miño, Granada e no University College de Cork. É coordinador xeral de Concomitentes, unha entidade sen ánimo de lucro que desenvolve proxectos artísticos a partir das demandas cidadás. É docente en 4 másters de Xestión Cultural, coeditor e coautor de obras como La fiesta, lo raro e el espacio público, Pensar y hacer en el medio rural ou Galiza e o decolonialismo. Dirixiu investigacións experimentais como Fiestas raras ou Rural decolonizado en centros artísticos como Matadero Madrid, CEGAC, Musac, entre outros. Carmen Nogueira é unha artista multidisciplinar e investigadora, ten traballo sobre os procesos de subxectivización e función normalizadora dos espazos a través da fotografía, o vídeo e a instalación. Nos últimos traballos, esta problemática materialízase nunha serie de procesos de investigación e accións para o espazo público. A partir desas accións e investigacións e coa axuda de obxectos creados especificamente para cada proxecto, intenta promover situacións que activan ao público espectador ou colaboradores e colaboradoras no proxecto. Deste modo, podese xerar outras narrativas e activar arquivos en lugares. Moitísimas grazas aos dous por participar nesta xornada. Pois gracias a ti, Paula, e gracias ao Consello, e especialmente tamén gracias a vos por acompañarvos. Vamos a condensar unha presentación os dous, tanto Carmen como a mí, que se chama, como vedes aí, Legado Coidado como acto de reparación. Entón, bueno, vamos a entrar un pouco neso. Pero antes de, por se mellor algún de vos ou algunha de vos ten algunha tentativa de irvos, ao terminar a charla, imos a darvos unha primicia. Así que mellor tedes que esperar ata o final para ter esa primicia. Así que, pero bueno, si queredes podes irvos, nada, antes de comezar, se vos parece, bueno, pues facemos tamén un pouco, ainda que xa nos fixo unha presentación Paula, non, un pouco do noso currículum, pero como xa sabedes desta idea desos coñecementos situados, cando falamos dos coñecementos, os coñecementos de alguna maneira teñen tamén un corpo, non? E teñen tamén unha mochila e falamos desde un lugar. Entón, bueno, desde ese lugar desde que falamos non significa que sea un coñecemento neutro, experto, sin corpo, sino que está condicionado, non? Entón, bueno, pues non sei se Carme queres comentarnos un pouco... Sí, reitero as gracias que Fran transmitiu. Nada, simplemente vos vou a falar de un par de proxectos un pouco para que coñezades o meu traballo. Normalmente traballo con obxectos que coloco no espacio público, bueno, máis ou menos, e como o proxecto que vamos a presentar de Legado Cuidado, pois é un proxecto co que traballo con un obxecto espacio público, pois brevemente vos iba a introducir estes outros dous proxectos que en realidade traballan máis con unha idea, non con obxecto, pero tamén con comunidades, un pouco para abrir aí un pouco o abanico, non? Por exemplo, está o proxecto de Tenerife, que o fixe en TEA no 2020, bueno, o ano da pandemia tamén. En este caso, o meu traballo artístico, eu entendo que é como un traballo de representación, non? Que o que estou facendo é, pois igual, unha cousa clásica da arte, que é, pois, como unha pintura de época, por exemplo, podemos decir. O que pasa que as ferramentas, pois, son ferramentas contemporáneas, non? Entón, a idea de representar un lugar, para min ten que ver tamén con abrir as representacións que estamos acostumbrados a ver dos lugares a outras voces ou outros puntos de vista, non? Entón, por exemplo, en Tenerife, o proxecto parte de un relato que se chama así, Tenerife, de Lothar e Alegret, dous cineastas e intelectuais franceses, que foi un retrato que fixeron da isla de Tenerife. Entón, ese retrato, inda que está feito nos 30, realmente está falando de lugares comuns de Tenerife, da isla, que teñen que ver coa idea de turismo, do lugar físico, que todavía ata o día de hoxe esos relatos se siguen mantendo, non? Esa visión. Entón, o procedimento que eu usei, ou
a ferramenta que usei para intentar abrir ese relato foi, vedes os debuxos que están arriba, son como unha especie de storyboard a partir desa película incompleto, non? O que o espectador podía ver era solamente, bueno, esos debuxos e escoitar ese relato que, inda que era antigo, pois estaba referido tamén ao día de hoxe. Entón, bueno, a idea foi un pouco intentar abrir ese relato e, en ese caso, fixemos con un podcast, digamos, non? Que a ese relato audio, non? De audio, pois se incorporaron outras voces que se sintiron interpeladas por eso que se estaba dicindo e esas, bueno, esas formas de referirse ao territorio, non? Outro proxecto que chamase Cartas de España, que foi realizado en Breda e foi unha invitación a falar da comunidade española ou da relación española entre Holanda e España, en Breda. Entonces, me invitaron a facer un proxecto, tamén foi durante a pandemia, entón, colaborei con unha persona, con unha colega que vive en Holanda, que se chama Elena Prado, con outra artista, para poder facer a investigación a distancia. O que fixemos foi partir de Carta de España, que é unha publicación que se facía durante o franquismo, que se enviaba aos emigrantes para manter un pouco esa relación entre a xente que quedaba en España e os emigrantes que vivían fora, non? En seguir mantendo ese espírito, non? Para que seguiran traballando. E, en realidade, o traballo tiña que ver con que en Breda hai todavía hoxe unha presencia da comunidade española moi grande, pero se ves os arquivos, que en Holanda está todo digitalizado, podes ver todo, realmente, se buscabas español, non se topaba nada, non había nada nos arquivos. E despois do traballo, descubrimos que non é que non estuvera documentado realmente, sino que a forma na que estaba documentado, que estaba conservado todo ese patrimonio galego, español, había tamén galegos, non estaba baixo unha denominación que te axudara a topar eso, non? Entonces, pois tiña que ver con incorporar visibilizar toda esa influencia da comunidade española en Holanda que, inda que era real, estaba invisibilizada, non? Entonces, pois nada, o proxecto, digamos que se formalizou como unha especie de maquetación de novo de esa Carta de España, unha cousa que foi interesante é que a sala de exposicións foi como un arquivo vivo, non? Que se iba ampliando e que hubo xente que nunca estuvera na sala de exposicións, que chegou a esta sala de exposicións, e logo tamén que hubo como unha realidade que se fixo visible. E logo todos esos documentos se donaron ao arquivo de Breda. Pois aí un pouco nesa línea de facernos esa pequena presentación, como xa dixo antes Paula Cabaleiro, son licenciado en Ciencias Políticas e a veces non sei moi ben que hai de mí dese tempo, pero sí que creo que na miña práctica hai algo do estudio de como nos relacionamos ou como nos gobernamos ou como facemos en común. E, entón, estes dous proxectos, só por situar, pero logo xa vamos un pouco ao meollo do tema, pero un deles era rural decolonizado e aí o que veíamos ou o que intentábamos facer era como o medio rural, de alguna maneira, sufre un proceso de colonialidade salvaguardando as distancias con outros territorios, en tanto os seus saberes ou formas de estar foron subalternizadas polo que establece os centros de poder desa cidade. Eso podía verse claramente, ainda que agora no mundo da arte xa hai un maior foco de atención en torno ao medio rural, pero hai 10 anos, tranquilamente, a mirada, todos queríamos ser, convertir os nosos museos en novo MoMA e nos cegaba máis Nova York que o que tiñamos aquí ao lado. E entón eso atendía a ese proceso en parte tamén de desposesión. E logo, e ese foi interesante porque facíamos tamén coa metodoloxía que era conversas camiñadas, está aí nun arquivo no MUSAC e no CEGAC na web. E logo Fiestas Raras,
Este tamén foi outra investigación experimental no barrio de Prado Longo, en Madrid, e aí o que queríamos era convertir, aproveitar a potencia que ten a festa, en tanto a metodoloxía que ten, que hai unha comisión de festas, que hai uns vicarios, que organizan uns talleres e desenvolven unha festa, entón aproveitar eso como excusa para tecer ese espacio participativo de toma de decisións, cuns faceres raros, un artista cunha asociación de barrio e veciños do barrio, para enrarecer a festa e convertila nun espacio de enunciación política. Entón, en vez de ser ese meeting aburrido ou asamblea aburrida, facelo desde outro lugar, desde a parte máis creativa ou artística, para falar daquilo que lles preocupa ou nos preocupa ou abordar estes malestares contemporáneos. Entón, vamos un pouco ao meollo, vamos a falar e un pouco tamén, logo xa vos contaremos legado coidado como acto de reparación, en que entendemos nós tamén como acto de reparación, pero e cando falamos tamén de procesos participativos, digamos, sempre establecer os marcos. Entón, vamos a empezar nese marco que desde onde se desenvolve este proxecto. Este proxecto é actualmente, digamos, como esa parte un pouco tamén máis de investigación ou artista, que a veces tamén me costa, pero bueno, máis de investigación me gusta situarme como investigador rarito, e entón a mí me quedo así como cómodo, nesa especie de marxe, no que non se sabe moi ben, e entón eu así no que vives máis feliz, pero tamén aparte desa parte teño actualmente levo a coordinación xeral de concomitentes e además da coordinación xeral levo tamén a mediación do proxecto de legado coidado en Betanzos, do que Carme é a artista que vai a desenvolver o proxecto, pero logo vos vamos contando para entender un pouco tamén esos roles que forman parte do proceso. Entón, nada, Concomitentes é unha entidade sen ánimo de lucro, nace en 2018 da man da Fundación Daniel Inea Caraso. A Fundación Daniel Inea Caraso ten dúas líneas de traballo, unha alimentación sostible e outra arte participativo. Ten varias líneas tamén, ten convocatorias públicas, digamos tamén para que saibades, ten convocatorias de alianzas pola democracia e logo de compoñer saberes. A nos financia actualmente en torno ao 70%, o proxecto de Concomitentes actualmente ronda en torno a 250.000 euros de presuposto e a Fundación Daniel Caraso nos apoia en torno a 178.000 euros anuais dende os últimos 5 anos, que é verdad que, claro, tamén porque é certa excepcionalidade que ocurra isto no panorama tamén estatal. Eso non implica que non teñamos que buscar fondos por outros lugares. O obxectivo de Concomitentes é replicar a New Patrons. New Patrons nace en 1990 da man do artista Franz Agers, que co obxectivo de democratizar a arte e convertir a patróns, é dicir, que sea a propia ciudadanía que se convirte en comanditaria, que comanda o desenvolvemento dunha obra de arte, entendendo que non só o ten que facer un director ou directora do museo ou un burgués, sino que a propia ciudadanía podía facer ese exercicio de comandar a que un artista desenvolve unha obra de arte, que este caso sería, no caso, logo vamos, os veciños e veciñas comandaron a que Carmen Nogueira desenvolva unha obra de arte, Entón, actualmente, o proxecto se desenvolve nestes países e ten desenvolto máis de 500 obras de arte en toda Europa. Nos Concomitentes é unha entidade sen ánimo de lucro que está federada a través dunha asociación internacional con esta rede europea e nos, además, tamén é como unha entidade federada que desenvolve proxectos locais con asociacións tamén locais. Por exemplo, no caso de Galicia, co Gabinete, no caso de Andalucía, con CEMOS, etc. Entón, digamos que tamén ten como unha estrutura federada na que hai unha oficina de coordinación e logo están os mediadores coas súas asociacións desenvolvendo os proxectos locais. Temos a financiación, como vos decíamos, da Fundación Daniel Caraso, actualmente tamén da Comisión Europea, que conseguimos o apoio a través de Europa Creativa, e tamén tivemos apoio a Fundación Santander ou de Caja Canarias. Aí vedes onde se están desenvolvendo os diferentes proxectos e, entón, se vos parece, vamos poñervos este vídeo como un vídeo animado que eu creo que pode axudar a entender cales son os modos de facer desta entidade. Somos Concomitentes, una productora cultural sin ánimo de lucro que trabaja para responder a problemáticas sociales o ambientales a través de una propuesta artística.
Todo empieza con los y las comitentes, personas que se unen por una meta o problemática común localizada en su entorno más próximo. Por ejemplo, unas vecinas que quieren recuperar su patrimonio, unos activistas que reivindican un mundo más diverso, el personal bibliotecario que quiere repensar la biblioteca para actualizar los modos de uso de este espacio, o un equipo de sanitarios que sueña con mejorar el cuidado de sus pacientes. A través de una mediadora, que forma parte de nuestro equipo, se ayuda a estos colectivos a profundizar sobre su problemática y se les propone un o una artista que creará una obra respondiendo a su deseo inicial. El artista seleccionado puede ser paisajista, performer, artista visual o también puede dedicarse a la arquitectura o a la escritura. La mediadora propicia el debate y negociación entre todas las personas que colaboran en el proyecto, tejiendo una red de vínculos basada en la confianza, con la que llegar a acuerdos. El resultado es una obra artística, duradera o efímera, grande o pequeña, participativa o contemplativa, que toma el formato que mejor se adapte al encargo y el contexto. Del proceso que recorremos juntas no queda solo una obra artística, sino también una comunidad más fortalecida, un compromiso por el cuidado y un vínculo común entre las personas que conforman esta red, encontrando en el arte una nueva forma de hacer juntas. Nada, a mí me gusta, ahora actualmente temos a estrategia de concomitentes 2024-2028 que titulamos o coidar a xencia e entón me parece que é interesante pensar como este proxecto artístico, además da produción de obra en sí, digamos do obxecto, ten tamén un obxectivo que é o fortalecemento da xencia cidadá. En tanto xa son as propias comunidades, como vemos, as que defenden os seus bens, as que se xuntan para organizar as súas festas, para atender os seus elementos patrimoniais, etc. Entón, cal pode ser o noso papel aí? Además desa produción de obra, eu creo que o que fai é fortalecer a capacidade que ten a comunidade tamén para atender os seus malestares, que eu creo que eso é potente porque, en tanto, de alguma maneira, fainos atender ou fortalecer esas democracias vivas que tan en risco están. Estos proxectos están aí, os proxectos podes entrar na web de concomitentes.org, onde podes ver toda a documentación dos diferentes procesos. E estamos un pouco focalizados nesta estrategia, focalizarnos tamén en torno á sustentabilidade. Entendendo a sustentabilidade non só desde un punto de vista ambientalista, sino a capacidade que ten a cidadanía tamén ou como reequilibramos a relación cidadanía con natureza, que creo que é relevante. E a vez, outro dos proxectos que tamén temos aquí en Galiza é tamén Terra Común, que a mediadora é Natalia Balseiro, que se están desenvolvendo no Monte Veciñal de Couso. Entón, nada, e un pouco vedes a fase do proceso participativo, só que tampouco me quería detallar demasiado, pero vamos, basicamente aí o que hai é unha comunidade que ten unha necesidade, desa necesidade hai un proceso de escoita, de aí o que se busca é, a través desa mediación, pensar o encargo que é o que demanda a cidadanía, pero claro, a potencia que ten a arte fronte a un consultor de innovación social ou un consultor de participación é que creo que podemos buscar profundizar máis en cal ese desexo. E frente a esa idea de que haxa desexos individuais, si podemos pensar nun desexo colectivo. É dicir, se o desexo pode convertirse tamén político, pero claro, para eso necesitas ese proceso participativo e de escoita, de aí eso xenera un encargo e un artista desenvolve esa obra de arte en función dese encargo, que foi o que fixemos con Carme, que agora vos contamos. Entón, como vos decíamos, estamos o proxecto Legado ao Coidado, se desenvolve en Betanzos no Parque do Pasatempo. Xa sabedes un pouco, en 2019, o Parque do Pasatempo, máis ou menos ubicades. Está en Betanzos, foi feito polo Simás García Naveira en torno a 1890, eles emigraron a Argentina, de aí generaron a súa riqueza, como a maioría en función do espolio das comunidades orixinarias, nada novo que non coñezamos e que este totalmente vixente tamén a día de hoxe, e dese diñeiro, co seu retorno, fixeron toda unha rede asistencial naquel contexto que inclúe un asilo, unha casa do pobo, unha gardería e tamén este parque. Este parque en torno a 1990, por aí, o Concello compra e houve un proceso de rehabilitación, pero últimamente, antes de 2019, xa estaba o parque tamén un pouco en decadencia.
No 2019 intentan facer unha rehabilitación deste estanque que vedes, entón aí o que tiñen era auga, entón a auga axudaba a soportar a estructura central. O quitar a auga, claro, se desmorona, porque era o que facían, como un pouco, bueno, que asentaba, soporte, non? Entón desmoronase. E con eso implica unha forte movilización veciñal, na que máis de 300 veciños e veciñas, cunha convocatoria dun día, fan unha manifestación para reclamar ese cuidado. Entonces, con esas, e eu creo que é interesante, cando falamos tamén de procesos participativos, con quen traballamos. Claro, nos ese traballo faise con esa asociación veciñal, Asociación de Amigos da Parque do Pasatempo. Non se fala co propietario, es decir, non se aborda co propietario que é o Concello de Betanzos. Fálase con 3 asociacións veciñais. Con eles e elas se tantea a posibilidade ou non de desenvolver este proxecto. Entón se fai unha primeira fase, como interna, de debate con elas para ver se isto lles pode interesar e que te implica, estamos falando de 2019 e estamos no 2024. Entón, claro, un proceso longo de traballo. Entón, digamos, esa comunidade está disposta a meterse nun proceso destas características, que é verdad que naquela nadie pensaba que íbamos a tardar tanto tempo. Tamén hubo unha pandemia por medio que nadie tampouco pensaba que iba a haber unha pandemia por medio, pero, e entón é curioso porque, claro, aí cando falamos tamén das expectativas, cando falamos dos procesos participativos e das tensións e dos procesos de diálogo que se teñen que dar aí. Claro, que quería a xente? Que se rehabilitase o parque. Entón, ten sentido facer unha nova obra de arte neste parque que, además, ten elementos iconográficos que é unha maravilla, que xa está petado de por sí, porque ten, bueno, que non vedes, pero ten de todo dentro. O sea, é como, decían que era como arte kitsch, eu creo que é injusto chamarlle así, pero é unha suma loca de elementos iconográficos, e deses non parar, pero claro, é esa belleza. Entón, claro, dices, outro máis, tiña sentido. Entón, claro, aí hai ese debate, claro, en torno a... Claro, nós é un proxecto dentro de arte contemporánea, pero, claro, facemos un proceso de escoita, Entón, claro, como, entonces, empezas a ver de que maneira ese desexo, máis esa posibilidade, poden ir, ensamblándose. Porque eso, claro, nos establecemos un marco de participación. Claro, nós non somos rehabilitadores de patrimonio, ¿no, Carme? No. Por ahora. Y entonces, claro, por eso de ahí, y un pouco vamos a levándonos, nos vai levando un pouco a esta idea de reparación, ¿no? Pero seguimos, ¿no? Claro, porque podía estar esta idea de rehabilitación. Pero eso. E unha tamén é relevante porque nós é unha entidade sen ánimo de lucro que ven financiada por unha fundación que non ten que suplantar a ausencia, digamos, do traballo que lle compete á administración pública, que é atender o seu patrimonio. Entonces, aí tamén, anda que pode sonar un poquito a excusa, pero, bueno, digamos, nos procesos, ainda que hubo tamén esa pandemia por medio, creo que foi interesante porque, este proceso, claro, non xa íbamos con diñeiro, entón xa non lle teníamos que pedir ao Concello diñeiro, entón, claro, xa vas desde outro lugar, pero a veces, entón, quero dicir, xa vas con esas comunidades que fortalecen esa petición. Pero, a vez, aí se tiña que desenvolver, creo que tamén un proceso, como se situamos a vida no centro, como moitas veces falamos, aí había que, o parque, de alguma maneira, tiña que ter que fora declarado ben de interese cultural e, a vez, fondos públicos para a súa rehabilitación. Durante este proceso, obtívose ese ben de interés cultural e a vez rehabilitación para este estanque. Entón, eu creo que unha vez que, digamos, atenderon esas cuestións materiais do parque, eu creo que cando dis, bueno, pois agora sí que ten sentido que fagámonos esa intervención atendendo este desexo que ahora vamos, pero esa semana para mantener un poquito a espera. Entonces, nada, como vos decíamos, iniciase ese proceso participativo, tivemos apoio da Fundación Caraso e posteriormente tamén da Presidencia Española do Consello da Unión Europea, que, como xa sabedes, foi o ano pasado, España no segundo semestre correspondeulle á Presidencia do Consello da Unión Europea e cofinanciaron parte do proceso. Aquí desvendo diferentes encontros participativos que tivemos con esa comunidade antes de que se incorporase o artista, porque, de feito, un dos códigos éticos que ten New Patrons ou Nova Comandite ou nós é non seleccionar o artista ao inicio do proceso, porque se seleccionáramos o artista ao inicio xa estás condicionando parte do proceso participativo, porque se a xente, a demanda que ten, vai en montame un proxecto digital, que faz, non? Entón, claro, había aí, claro, o parque, claro, dá tanto xogo,
que claro, podemos falar de inmigración, de lecer, de coidados, de colonialismo, de patrimonio, de xardinería, de todo, ¿no? Entonces, claro, había que afinar, de aí era lo que decíamos, claro, como podemos chegar a preguntar ou como podemos profundizar que significa o patrimonio. E non o patrimonio desde un punto de vista material, que para eso xa están seguramente historiadores, sino cal é a relación, que eu creo que é clave. Porque a xente, esa asociación, montou, esos amigos e amigas montaron unha asociación, dedicaban tempo a limpar o parque, a facer festas, porque a xente se involucra tanto con un ben material? Que hai aí, non? Que decir, máis alá das pedras. Hai algo que é esa relación, non? Eu creo que intentar tirar desde aí de cal é ese elemento que move a xente a vincularse con un elemento é clave, non? E entonces, o que fixemos con esas sesións, que tedes aquí algunhas das imaxes, foi indagar a través de diferentes metodoloxías cal era ese desexo colectivo, non? Entón, bueno, esta foi moi bonita, esta foi despois da pandemia, aí fixemos un canto coral coreografiado, e esta foi así como destes días que dix, Dios mío, que maravilla é arte, non? Porque fora, claro, creo que tamén todos tiñamos ganas de que pues, facer algo en público, e entón fixéramos un canto coral con Uxía Pedreira e Marina Ural, e fora unha preciosidade, e entón era como recordar como nos vinculábamos co parque, e fixéramos un canto final moi bonito. E este fora o acto de devolución, para contar cal era, digamos, o desexo colectivo cos veciños, non? Bueno, máis xornadas, establecendo o marco, unha xornada camiñada por Betanzos, aquí con Andrea Rico, que é experta en facilitación, que tamén, cando falamos de procesos participativos, tamén é importante situar, traballar con xente que sabe, e hai un artista que sabe, hai un facilitador que sabe facilitar procesos, e non pensar que el artista ten que tamén ser mediador, ten que ser experto, e ten que pintar, e a vez cociñar, e a vez documentar o proceso, porque non se dá. Por eso, hai que tamén reivindicar vos salarios, e mesmo nós, tamén situarnos en, no, esto no, e se queres, paga. No, porque si non, logo falaremos tamén a ver se podemos un momento de diñeiro, porque si non, logo despois, é que flaco favor nos facemos nós, tamén non exixindo tamén uns honorarios, porque mirade, non quería falar tanto, quería... Pero está todo. Si non me metes. Non te preocupes, eu compenso. Vale. Mira, por exemplo, outro día, como vos decíamos, ao rol, dentro do concomitentes hai esa comunidade de veciños e veciñas que se convirte en comitente, que a que comanda que un artista desenvolve un proceso artístico. Logo está o artista e logo está o mediador ou mediadora, que é o que media, negocia, determina os espacios de posibilidades, recursos, un pouco mediador xestor. Pois, outro día os mediadores, eu levo ahora a coordinación, reclamaban que se en 2018, cando empezábamos, os honorarios para a mediación era 18.000 euros, nos non podíamos continuar agora con esos mesmos honorarios. E entón dixen, eu así non, digo, sí, claro, poñemos o IPC, non? E entón, claro, logo revisando, bueno, pues dicen eses que sí por decir, pero claro, logo non sabía canta pasta era. Claro, revisando, solo de 2018, o incremento é dun 16% de IPC. O sea, esa persoa que continuase sendo mediadora agora, con esos 18.000 euros, perde un 16% de súa capacidade adquisitiva. Entón, claro, non podemos seguir entonces con esos honorarios que tiñamos hai 5 anos. Digo, porque tamén seamos conscientes, porque logo os proxectos artísticos son 3.000 euros. ¿No? Saca unha convocatoria, son 3.000 euros, así pasen 20 años, mantemos esas cantidades, ¿no? No, tamén habrá que empezar a reclamar tamén, no, esa subida no, de IPC, porque si no, eso que te lo comes tú. Nada, seguimos con algunhas das imaxes isto era con a metodoloxía de World Café, bueno, ese son eu coa cabezuda travestida, divine, nun viño do país, en Betanzos. Isto fixémoslo nun viño do país porque o Concello nunca nos respondeu a unha solicitude de espazo e entón nos tivemos que ir a un viño do país que logo estivo moi bonito tamén, non? Pero, nada, hai coa festa, hai con Carmen Nogueira que artista, como tedes, e logo despois nos acompañan tamén dous arquitectos que tamén forman parte do proxecto técnico. Vamos a un pouco o encargo. Este foi un encargo, máis ou menos, que sale dese proceso participativo. O que se buscaba era atender de alguma maneira, non caer nunha cuestión monumentalista, atender tamén a outros tipos de patrimonios, non ser excesivamente historicista, sino tamén un pouco con esa ollada ao futuro e
e que non fora excesivamente, que non fora efímera, non? Este era un pouco o marco que a petición que dese proceso participativo emerxeu, non? Este non vamos a poner. E entonces, ahora vamos a, se te parece, Carme, un pouco coa túa proposta. Vale, perfecto. Bueno, pois nada, ese marco tan interesante, tan difícil tamén, non? Bueno, logo igual podemos volver a esta imaxe, pero bueno, o sea, esperamos un pouco, o sea, que digamos que esta imaxe que tedes aí é unha parte que está desaparecida do Parque do Pasatempo, o sea, unha parte dun canal, unha fonte. Bueno, como todo o parque estaba feito en cemento, pois parecía lóxico traballar tamén con cemento para a intervención, non? Entón, bueno, por aí sabedes que a intervención vai a estar feita en cemento reciclado, porque, bueno, tamén o cemento non é un material moi ecolóxico, pero, bueno, logo xa vos explico un pouco máis do proceso para que vesades como solucionamos ese tema, non? Aí tedes unha imaxe de Betanzos, unha imaxe moi antigua, pero cando me enfrentei ao reto deste encargo, a mí me parecía que o desexo tamén pasaba por como unha reivindicación do territorio, non? O sea, como con unha reivindicación de achegarse ao territorio e estar ligado a él, non? Unha cousa que a mí me parecía que faltaba ou que estaba interrompida con relación ao pasatempo como foi no seu inicio, era o tema da auga, non? Porque, digamos que todo o pasatempo que se conserva, que está, bueno, na parte, a imaxe que tedes a vosa esquerda, a imaxe antigua, non sei se vedes que está o río, non? Que se ve o río, logo ao lado do río aí había unha xunqueira, despois como unha montañiña, a parte que se conserva do pasatempo é a parte que está na ladeira, non? E a parte que correspondería coa xunqueira está desaparecida, non? Esa parte. Entón, todo o pasatempo está cheo de fontes, non? Fontes, a fonte que se derrumbou, non? Grutas, entón ese elemento estaba como comunicado co río, non? Na parte baixa había un canal que entendo, bueno, polo que nos contaron tamén da investigación que fixo Fran me pasou e as conversas que lo tiven tamén, non? Coa xente que se implicaba no proceso, pois falaban incluso de que ese canal en algún momento, cando subía a marea, era navegable e, bueno, que pasa na situación actual que, bueno, o que podedes ver á dereita, non? Vedes que hai como unha parte pequeniña, bueno, non sei, vou sinalar. Digamos que isto, esa é a parte conservada, vale? Todo o resto é o que está perdido, non? Do pasatempo. E non sei se vedes na parte grande do que está perdido que hai un campo de fútbol, vale? Entón, bueno, nesa zona, claro, hubo como recheos, non? Recheos sucesivos e o que se conserva da parte do pasatempo é unha fonte que está enterrada, non? Entonces, quero decir que todos esos recheos, o que realmente a comunicación coa auga está interrompida, non? Entón, a mí me parecía que ese era un elemento moi importante co que traballar, porque se relacionaba coa lóxica do pasatempo, pero tamén se relacionaba coa lóxica do propio territorio, non? Tamén, non sei, ese topar, non? O que era a vegetación orixinal, o terreo orixinal, que non o vamos a recuperar, evidentemente, porque, bueno, é imposible. De feito, fixeronse algunhas catas nese lugar, porque debaixo do campo de fútbol había un estanque que se chamaba o estanque dos papas, con esculturas de todos os papas que había hasta ese momento. Fixose unha cata e non se topou nada. O sea, quero decir, volver aí é imposible, non? O sea, volver de forma... Podes interrumpir? Sí, non, digo, porque para contarvos un pouco a pequena historia do estanque, hai en Betanzos, que ten en torno a 15.000 habitantes, había ese estanque dos papas que teña o busto de todos os papas. Entonces, pero en 1985 había un campo de fútbol a 10 metros e dixeron, pois tiramos este estanque, que todas as cidades teñen un estanque con bustos de todos os papas, montamos un campo de fútbol, que total temos un aquí a 10 metros, pero podemos montar aquí outro novo, e así o fixeron. Bueno, pois, entón,
Nada, que pensaba que ese tema da auga era importante, non? E, ademais, bueno, que esa zona, non, na que está ese campo de fútbol, pois hai un campo de fútbol, unha pista para bicicletas, non? E para Ou correr atletismo tamén, e sí. tal, pero realmente como está entre o que é o pasatempo Betanzos, non? Betanzos cidade. É un espacio como ese no lugar, non? No que sí que pasan cousas, non é que non pasen cousas, pero non teñen como non están arraigadas, non? No territorio. Bueno, entón, pois ese é o contexto un pouco de intervención. Vale, aí vedes, está unha parte como máis ampliada onde estaba ese canal. Vedes o que é azul é o río Mendo, que está aí como marcado. E, bueno, non sei se vedes un pouco ese rectángulo que está superposto a unha esquina do campo de fútbol, e aí era onde estaba ese canal originalmente, non? Entonces, logo hai como unha recreación do que era esa zona do pasatempo, non? Entón, a idea é recrear ese canal. O sea, recrear non quere decir volver a facer pasar a agua, non? Pero un pouco marcar onde estaba, intentar, inda que sexa a nivel vegetación, un pouco falar de eso, non? Vale, esta imaxe é un pouco cando esa parte baixa empezou a estar como en desuso, non? O sea, abandonada, todavía non quedaban así como algún resto de algunha figura. Me parece moi interesante porque, o sea, aí se ve tamén a vegetación como foi como ocupando o terreo, non? Digamos que é un pouco a vegetación original, non? O que ese propio terreo, antes de estar tan recheado, pois o que permitía, non? Esta imaxe como de abandono, non? De como quedan esas esculturas que están, que recordan o que había, están como semienterradas e tal, pois me parecía como, me parece que como unha boa metáfora para falar do territorio, non? E do que todavía está debaixo, non? Entonces, me parecía que era como unha boa metáfora que eternamente para facer a intervención. Entonces, si queres podemos volver á imaxe inicial que tiñamos ao principio. Vale, entonces, para recuperar ese canal, en realidad eu, digamos que me centrei en esta peza, que era unha fonte que estaba no canal, e a idea, así como simbólica, digamos, é como se esa peza se rompera en trozos, non? Esos pequenos trozos quedaran espallados no espacio, non? Como vedes, está como aí a vosa dereita como un módulo que se repite. Entón, agora podemos ir adiante. Entonces, digamos que ese módulo, que para producilo que sexa máis fácil, pois fixen un módulo que podíamos reproducir facilmente, se convirte en realidad tamén en mobiliario, vale? Entón, esas pezas, son 7 pezas que se van a instalar, e agora vos mostraremos onde. Bueno, se queres, dá para atrás porque un pouco para adiante. Sí, aí, no, anterior. No, porque digamos que, sí, que é a peza que se vai a distribuir en diferentes lugares, vale? Para que, dende un punto de vista, podas, como facer un conxunto, pero ademais levan como a memoria de partes de esa fonte do Neptuno, non partes reales, sino que o que fixen foi como unha escultura, logo a peza de cemento sobre esa escultura, digamos que o que queda é como un molde, un molde do que está perdido, tamén un pouco facendo referencia a algunha investigación que fixo algún veciño de Betanzos, que tamén descubriu que había elementos do pasatempo que en realidad son reproduccións en cemento de pezas que estaban en diferentes plazas, de París, de Buenos Aires, o sea, que hai moito de original e moito tamén que ten que ver con esa copia, non? Entonces, pois que a peza en sí fora como un molde, pois me parecía que tamén falaba do que faltaba, non?
e tamén, bueno, pois un pouco incorporar os saberes que había, non? Dos comitentes, non? Todo eso que tamén me transmitían. Entonces, ahora, si queres, podes pasar. Bueno, estas son as pezas que todavía están na fábrica onde se produxeron e, como vos decía, pois claro, nos preocupaba tamén o material, non? O sea, parecía que o cemento era o material que tiñamos que usar porque era o material propio do parque, pero non é un material moi ecolóxico. Por unha parte, tiñamos tamén a fantasía de que o campo de fútbol, como vos dixen, non? Está todo recheado e tal, e realmente todavía sigue tendo, non? Como moita, o chan, non sei como se di, pero bueno, se encharca un montón, hai unhas vallas publicitarias que teñen unhas zapatas xigantes de cemento, porque claro, entón teñamos aí a fantasía de poder recoller ese cemento e convertilo, pero bueno, como eso non se pode facer, o proceso sería o longo e xa non se pode máis, pois entón usamos outra estrategia, é que en esta fábrica eles fan, bueno, pezas de cemento moi grandes e sempre de cada colada sempre sobra un pouco de cemento que teñen que, bueno, tirar ou facer algo. Entón, nós o que fixemos foi utilizar esos restos de cemento. Sempre que tiñamos ali o molde, cando iban... Entón, por eso vedes que as pezas teñen, bueno, diferentes colores, non? Pero porque son restos de cemento. E, bueno, aí... Vale, entonces, digamos que a idea original era como ocupar ese trazado do canal, que logo o que fixemos foi falsear un pouco e sacalo, o sea, porque vedes que aí está como a esquina do campo de fútbol que interrompiría moito, non? A visión. Entonces, se queres poñer a seguinte, bueno, logo vedes algunha máis, as movimos un pouquiño, sí, as movimos un pouquiño, o sea, a fixemos como paralelo á posición original do canal, non? Un pouco para que fora un pouco máis, bueno, que houvese máis espacio, non? Pensade que ese espacio que vamos a ocupar realmente é o resto que queda entre o campo de fútbol e a pista, é un espacio que, eso, que a xente sí que vai a correr, non? Sí que vai ao fútbol, pero como é un espacio onde non hai nada, o sea, non hai unha sombra, non hai un banco, realmente é un espacio que non te podes apropiar, non? Entón, a idea, se queres pasar, é que, para que vesades un pouco tamén a escala, non? Que esas pezas van a funcionar como bancos, mesas, o sea, a idea é que sexan pezas que se podan usar, o sea, non son esculturas que non se poden tocar. Porque hai, digamos, un pouco para os que non coñecemos o mellor tanto Betanzos ten a zona bella, como a zona bella preciosa, entón logo vas baixando e entonces cruzas un río e aí te atopas unha esplanada horrible, que é actualmente un parking, ¿no? Unha esplanada, cun centro comercial, entón vas camiñando e logo de repente aparece ese vergel, que é o parque do pasatempo, porque ten a parte histórica con a preciosidade, a parte nova, que non está mal de todo, que é parque. E entón, claro, aí, digamos, tes como unha especie de illa verde nun descampado. Entón, claro, é como... bueno, pues es así, vamos. Para que no poñas máis calificativos, es así. E entón, claro, un pouco a idea, claro, era... por un lado, non podíamos intervir, creíamos, non podíamos intervir na parte histórica, porque xa ten moitos elementos iconográficos. Non ten sentido, realmente. Claro, además que logo permisos. Entonces, nesta área, que ese espacio, así lográbamos que esta zona de aquí, no, isto, claro, aquí está o parque histórico, no? Entonces, a xente vai camiñando por aquí mayoritariamente. Entonces, isto é como Zahorra, es como horrible. Entonces, así, isto, o que facemos esta zona, como permeala un pouco máis coa cidade. E tamén marcar, non? Claro, que se abra un pouco máis a propia cidade e non este como unha illa separada, non? A través desta... E tamén ir como recuperando espacio, non? Marcar que en realidade aí estaba, non? Aí estaba o canal e un pouco, pois, ir intentando recuperar o espacio. E logo tamén, como vos decía, era moi importante o tema vegetal, non? Entón, bueno, contactamos con Íñigo Segurola, que hubo coñecer asa, non? Pai uns anos e aceptou. Íñigo Segurola, coñecedes porque era o de Vircomanía. Non vos acordades de Vircomanía? Ahora es que nos ensinou a todos a plantar e as macetas, pois é el. Bueno, existe. Era un paisaxista, o sea, e é paisaxista. Claro, leva tamén ten unha trayectoria, non? Como paisaxista facendo cousas
espectaculares, Ten dende este fai xardín, moitos anos. que é unha preciosidade, e encantoulle. Claro. E entonces, bueno, pois falamos con el un pouco porque, como vos decía, esa imaxen, non, das estatuas que quedan coa vegetación orixinal do propio territorio. Entonces, bueno, lle dixemos, bueno, isto, non? Que pensas, non? Entonces, el, pois eso, nos plantexou, pois, como vedes, pois recuperar un pouco ese tipo de, bueno, de plantas que el sí que pensa que poden darse, non? E logo tamén, bueno, está aquí unha recreación, e como o campo de fútbol non o podemos quitar, pois, bueno, tamén plantexou esta pantalla tamén vegetal que ten tamén moito que ver co propio pasatempo, non? Tamén polo tipo de especies, non? Que, bueno, esta cousa tamén de exotismo, non? Que o propio parque tiña, non? Bueno, claro, porque eu creo que hai o interesante, claro, hai, por exemplo, cando falas, a veces non con todos, con algúns de xente do patrimonio, claro, que vai que fazer é tirar o campo de fútbol, reconstruir, rehabilitar o que había. Digo, claro, es que eso nunca va a pasar, non? O sea, que decir, unha vila de 10.000 habitantes, de 15.000 habitantes, que ten outras necesidades, se fóramos Suiza, e fóramos un paraíso fiscal, pois, o mellor, podíamos dedicarnos a facer obras e todo, pero non estamos aí, estamos aquí, e entón hai que convivir con eso. Entón, aí, claro, o problema que ten, además de ter ese campo de fútbol, que xa decía Carme, ten tamén esas vallas. Claro, o plan director pide que esas vallas se eliminen, pero non sabemos cando se van a eliminar. Entón, claro, e se van a plantar esas 4 secuoyas con esta idea tamén un pouco de xogar, como que decía Carme, de exotismo. Entón, así o que facemos é, un pouco vindo a idea de reparación. Claro, esa petición que tiñan os veciños de rehabilitar o parque, claro, nós non o podemos rehabilitar porque non somos rehabilitadores, pero sí que entendemos que ten que haber unha intervención paisaxística. Entón, a vez que hai unha intervención paisaxística que se relaciona con esas novas pezas que fan un lugar de encontro, estás atendendo a esa petición. E, claro, non o faz só con un sentido que tendría, por exemplo, un patrimonialista, de, quero que tires o que hai, e o que hai implica tirar un campo de fútbol e a pista onde va xente a xogar, claro, porque moitas veces o problema que entendemos é que a cidadanía sobra. E claro, non podemos ser nazis, ainda que algúns o pretenden, E entonces, claro, pero nos, a priori non nos gusta, e entonces, claro, a cidadanía ten ese espacio de xogo, e de interacción, entonces temos que entender que eso va a estar aí, e o seu é convivir con esos usos, e a potencia que ten é convivir frente a ese desastre, por exemplo, Stengers fala de como convivir no desastre. Entonces, claro, vivimos nese desastre, en escala pequena, que se destrúe este patrimonio. Que podemos facer aí? Unha solución sería revertir todo eso, con todo o que se supón, tira un campo de fútbol, tira unhas pistas de correr, ou atende a eso que hai aí e desde aí construe. E tez algo novo que teña esa mirada posta nese pasado, pero que a vez nos permita tamén pensar, se este lugar, un dos sitios, que aí están os avós xogando a petanca, pois o mellor esos bancos tamén poden axudar a tamén a sentarse e a tecer un novo lugar de encontro. E facerse o espacio, non? O sea, tamén reflexionar sobre o que foi tamén, non? Exacto. Claro, e nese sentido a mí me gusta un pouco ese concepto de reparación, porque claro, fala da idea de reparar non tanto como de volver a ese pasado, sino en tanto un acto de xustiza que hai que facer como acto de reparación frente a ese dano, pero a vez como construímos o que facemos desde aí. Claro, por exemplo, as centrales mineiras, non sei, que facemos cando se pechen? Que revertir eso que había hai 40 anos cando se destrue todo o ecosistema natural nese territorio. Que seguramente sería inviable xa. Entón, como partimos desde ese desastre, nesta escala é outro, non? Pero como partimos desde aí para pensar ese exercicio novo e non ter un exercicio solo nostálxico, que eu creo que moitas veces tamén é moi racionario, porque seguramente antes tampouco era estupendo ese lugar, non? Entón, en que momento poñemos a foto para retrotraernos a él, non? Entón, eu creo que desde aí, e así atendimos tamén un pouco a esa petición cidadá. Entonces, un pouco tamén porque así deixamos un ratiño de preguntas, pero nada, que decíamos, a arte, además de producir obras, e eu creo que temos que ser conscientes da capacidade que temos
tamén de producir protocolos e de metodoloxías de indagación, e iso é moi relevante, porque se non só eso fan os consultores e non somos capaces a incorporar outras sensibilidades, o corpo, etc., a esa hora de pensar cales son os seus desexos ou cales son esas demandas cidadás. E iso creo que é tamén moi relevante. E entonces vos vamos dar a primicia, pero nada, que por fin inauguramos o 25 de maio. E que, por suposto, estades convidados a vir. Tamén un pouco... Tamén, eso, que levamos 5 anos, Carmen non leva tantos, O sea, digamos, para que non pensades que foi problema de Carmen, sino, tampouco meu, sino del sistema. Sí, porque realmente é un lugar como moi complicado, non? O sea... Sí, e logo, claro, falamos dos procesos participativos. Un pouco de alguma maneira, o proceso participativo tamén ten que cuestionar tamén en parte o poder, non? Entón, claro, se nos eso fixéramos co Concello, iba a ser de outra maneira, pero claro, non fixemos con eles, os fixemos, claro, coa xente, coa cidadanía en sí, porque se falamos dun elemento patrimonial, o patrimonio é algo que é de todos. Simplemente o Estado fai esa salvaguarda, pero é un elemento de todos. Entón, claro, nos o que estábamos falando era con toda a cidadanía, dai que se fixeran esos procesos participativos con todos os veciños e veciñas. Pero claro, se xenera unha tensión, porque o problema local, a tensión local era o Parque do Pasatempo. Entón, claro, de repente, eso xera conflicto, non? Entón, bueno, hai todo un proceso... E logo moitos niveles, non? Claro. Porque está Xunta, patrimonio, Xunta, Concello... Sí. E nada, pues eso es. Así que nada, si queredes, non sei se temos... Ou pasamos. Repetir a metodoloxía da mañá de esas preguntas para Vale. a mesa coloquio final. Vale. Damos agora un ratiño de 15 minutos Venga. para descansar antes das seguintes charlas e as preguntas que hagamos para esa mesa final. Sí, e perdón, sí, disculpa, porque, sí. Nada, tamén decirvos que en concomitentes, o sea, hai que tamén, además dos que os mediadores desenvolven os proxectos artísticos en función destas demandas, hai unha convocatoria pública que sairá este ano, que tamén ten unha dotación de 30.000 euros para desenvolvemento de proxectos artísticos participativos, dirixida a menores de 25 anos, o sea, que se queredes está dependentes, non sei cando sairá, pero vamos, que hai tamén esa posibilidade de participación, vale? Que non se limita solo a isto, vale? Oye...